estas imaxes tremendas que logo poden resultar perigosas. Por exemplo, escarvar un buraco na area que poden chegar a cadar 1,5 metros de profundidade, semella algo inocuo, pero pode ser moi perigoso. Vexan. Ricardo Boni divertíase nunha praia italiana. Para entreterse, o rapaz de 17 anos escavaba un buraco na area. A súa obra chegou a 1,5 metros de profundidade, pero a decisión foi letal. Ricardo meteuse no foxo e as paredes cederon, enterrando vivo e finalmente acabando coa súa vida. É que escavar furados na praia non é un xogo inocente, máis ben, todo ao contrario, pode rematar en traxedia. Os falecidos por este tipo de accidentes superan as vítimas mortais por ataques de tiburóns. Hai moitos casos arredor do globo, por exemplo, en Florida, onde unha nena de 7 anos acabou asfixiada baixo a area. En Galicia tamén temos casos semellantes, aínda que por fortuna non foron mortais. Nunha praia de Sanxenxo, un neno quedou atrapado na area ao meterse nun destes foxos e tivo que ser salvado polos socorristas. Algo parecido ocorreu en Oleiros hai uns anos, cando un menor quedou sen respiración ao permanecer enterrado no areal de Santa Cristina. Pero o perigo non sempre ven dos derrumbamentos. Outro dos riscos é quedar atrapado sen poder sair mentres sobe a marea. E para quen se enterra ata o pescozo, por moito que poida parecer gracioso, supón asomarte á morte. 12:33 minutos, pode parecer gracioso, Rocío Padín, pero os profesionais advirten seriamente sobre isto, non? Si, así é, que nos hoxe viñemos á praia de Oza aquí na Coruña porque isto que estades a ver, facer buracos na arena e enterrarnos é un dos xogos típicos aos que recurrimos en verán, pero non é de todo seguro, por eso nos hoxe viñemos onda Nuria, presidenta da Federación de Salvamento e Socorrismo de Galicia. Moi bo día, Nuria. Hola, bo día. A ver, este é un xogo típico ao que recurrimos cando vimos á praia, pero non é de todo seguro, para que sí? Non, non é de todo seguro. Ademais, hai que pensar que ten moitos riscos que non vemos, que nos parece que, bueno, non pasa nada, pero ao final sí que pode ter un accidente e ter problemas. Claro, porque a física xa nos explica que a area, cando se molla, compáctase e o risco da asfixia real. Sí, o risco da asfixia real e o risco xa vemos tamén aquí en Galicia, as mareas suben, baixan e se poñemos o burato moi cerca da orilla, o que vai pasar é que ven a auga e vamos pasar un episodio bastante importante porque hai risco de afogamento, por suposto. Claro, vos cando vedes así algún pequerrecho enterrado na arena, como é o caso agora de Carol, que pensades? A ver, vamos a avisalo, que por favor non se enterren así, pero bueno, a veces non fan moito caso e cando vemos así o que vamos facer cando hai risco é utilizar todos os medios posibles que teñamos para poder desenterralo, para que non haxa accidente, non haxa problemas en caso de que houbera, que veremos claro, non? Claro, aquí xa temos as palas que utilizou Carol, pero tamén temos a pala que tedes vos no voso posto de socorrismo. É certo que de momento en Galicia só tivemos sustos, pero en Estados Unidos sí que xa se deron casos de morte. Ti creo que en algún dos sustos de Galicia tamén estiveches, non? Sí, eu tamén estive nun susto de Galicia, ademais, nunha beira da praia da auga, que estaba a punto de afogar e, bueno, o quitamos en extremis e levamos para o choc. Ti que recomendación lle darías ás familias? Bueno, pois que se pode ser non xoguen a este tipo de xogos, non? E que ademais, en caso de que xoguen sempre, o burato sería un burato pequeno de que lles dé pola rodilla e nada máis. Como moito, non? Como moito. Pois moitísimas grazas por atendernos, Nuria. Nada, compañeiros, eu vou quedar aquí. Botame unha man aí, Nuria, desenterrando a Carol. Vamos a desenterrar a Carol. Vamos alá. Grazas, Rocío. Pois a mí parece moi interesante esta advertencia, Inma, porque son estas cousas que dis, bueno, isto aquí non pasa porque o vemos en Estados Unidos, pero ollo, como nos dicían aí, que en fin, que houve algún susto xa aquí. Que son destas cousas que parecen parvadas, que parecen inocuas, ¿no? Porque cantas veces eso, na praia todo o mundo fixemos este tipo de cousas, pero claro, é que estamos vendo aí os buracos, é que unha cousa é o que dicía Nuria, non? Meter os pés, meter un pouco as pernas, e outra cousa é cavar unha fosa, e que a xente basicamente non sabe... Como din eso de que o sentido común é o menos común dos sentidos? É o menos común dos sentidos, pero que claro, é que a area pesa, e pesa moito, e a area mollada pesa moitísimo. Entón, logo, Inma, unha cousa que temos sempre que recordar todos os veráns, Carla, que é o das nosas mareas. É dicir, que hai xente que ven a visitarnos e ellos sorprende, o que estaba dicindo a presidenta da Federación Galega de Salvamento, non? Que ti deixas aí o rapaz, a area mollada pesa moitísimo, sube de súpeto a marea e levas un susto. Sí, no. A ver, o
O mar é perigoso, ten perigos en si mesmo, non? Non nos damos conta, o mellor, cando oímos a praia, dos perigos que poden haber, non? O tema das mareas é realmente perigoso, non? É dicir, atravesar sitios nos que por la mañá está todo perfecto, 3-4 horas despois, pois non podes volver, non? Hai que ter cuidado. Unha vez máis, sentido común, efectivamente, sentido común dos pais, sentido común, inculcar o sentido común nos nenos tamén. É dicir, as cousas extremas sempre son perigosas. Enterrarse ata os xeonllos como moito, e xa está, que ademais cavar esas fosas ten que dar moito traballo. Bueno, 12:37 minutos do mediodía, continuamos porque hoxe, xa saben, festivo